das responsables da recollida de mostras e hoxe estivemos aquí en Xinzo facendo un cribado aleatorio poblacional e a resposta da población pois foi excelente. Acudiu un gran número de persoas, viñan un pouco nerviosas, como é o habitual, ante o descoñecemento. Ao final os dítemes e diretes que lle conta a xente, que veñen un pouco pois pensando en que a proba é dolorosa e aínda que é desagradable, pois é unha proba que dura uns segundos. A participación foi grande, a que esperabades ou máis? Pois a verdade é que foi moito superior ao que esperábamos, porque foi un cribado que se organizou pois aí moi poucas horas, vía SMS e, bueno, sempre cabe a dúda de se a persoa reciben o SMS, se o ven ou se van a querer acudir, e a verdade é que foi un porcentaxe altísimo. Ahora mesmo pois non sei as datas, as cifras concretas, pero ao redor cerca do 90%. Pois cara ao martes, o máis tardar mércores, creemos que teremos xa os resultados de a gran maioría da población. Vale, pois este cribado nos vai a dar dos datos. Primeiro, nos vai a dar un pouco a idea do grado de transmisión comunitaria que existe na zona, xa que dende hai uns días pois esta zona ten unha gran cantidade de positivos. E, ademais de eso, o que podemos facer con isto é detectar esos positivos asintomáticos que poden estar a propagar o virus entre a población e facer, pois, evitar esa cadea de contagios co seu illamento e a detección dos seus contactos. Porque neste momento ainda non hai un motivo por o que Xinzo se disparara nestas últimas semanas. Non tendes máis ou menos unha idea de por qué? Ao igual que Ribadavia, pois son dúas poblacións que se dispararon, pero se descoñece o porqué. Se é verdade que se dispararon tanto en número como tamén en gravidade dos casos que hai, por eso se decidiu este cribado.